Esta da aldea ten vacas, cuidado. Mira que pau leva. Vaya callao me fixo o meu avó, que está... Bueno, vou ilusionadísimo co meu callao. Non vos asustedes, que as primeiras ramplas, tras a saída de será baixada todo, será todo... Volvese máis doado. Toazado volvese máis doado. Oye, aí estamos, Santiago de Compostela, 790 kilómetros. Aí sí, mira. Que temos que andar. Quen é Toñito de Poi? Pois ese é un cachorro, era un rapaz novo, que na aldea de Castiñeiras chamámoslle Toñito de Poi, porque el naseu en Poi, que era unha casa que había aí no monte ao lado duns eiteiros maravillosos, que construiu a casa aí seu abuelo Adolfo e súa abuela Manuela, e naseu ali en ese paraíso, e entonces cando baixaba a aldea era Toñito porque era pequeno e de Poi porque era de Poi. E cando sacamos o primer disco, a cuadrilla de Pepa a Loba, tivemos que poñer os nosos nombres, e claro, naquela altura sacar un disco era... os nombres iban aí sellados a fuego. E eu dixen, podía chamarme Kevin Joshua ou Johnny Weissmuller, ou podía poñer un nombre estrambótico, pero decidín manter o nombre así da aldea para ter un pouco de dignidade. E mantive o nombre de Toñito de Poi. Sendo unha nena, imagínate Xamarín Club cantando que gallo é, non é? Jope, pois, para min era, fíxate, un referente, non? Na nosa música, na música do rock and roll galego aí, e bueno, pois a verdad que somos moi diferentes, pero eu creo que algo pode salir bonito de aí, non? E para min é un placer e un luxo compartir o camiño con Toñito de Poi, por suposto. Lucía Pérez é unha rapaza de 31 anos, unha rapaza que verdadeiramente me sinto moi afortunada porque ca idade que teño vivín experiencias que moi grandes e que nunca pensaba que se iban a cumprir, non? Moitos soños que eu tiña de nena cumpríronseme antes do que realmente eu esperaba e cumpríronse realmente, por eso moitas veces digo que os soños fanse realidade. E sigo sendo esa rapaza soñadora, ilusionada e agradecida. Maravillosa compañeira, maravilloso ser humano. Sí, unha tía moi valiente e moi capaz. Mi mate, cada vez que penso que se cantou no festival da OTI, dixo, que te calles, payaso! No festival de Eurovisión, cantou no festival de Eurovisión, te imagínate, tío. Que pasada ali, co baile, con todo, non? Rite tú, 800 millóns de personas mirando para rapaz, é unha rapaseña aí dunha aldea, Non, ten moito mérito. Unha persona moi dulce, ademais. Moi cos pés na terra e traballadoriña e, oi, janouse todo a pulso, non, perfecto. Unha boa compañeira de viaxe. Son 40 días, bueno, aínda casi non che dá tempo a botar de menos a xente, as cosas, pero, por suposto, como non vou botar de menos pois a miña xente, a miña familia, as comidas, pero isto contrarréstase co que vai a ser, que eu espero que vai a ser algo grande e que outro, bueno, pois vai a estar ali cando chegue o día 29 de abril ao Obradoiro, non? E van a estar ali comigo. A llorar. Pois, con 40 días, meu pai estuvo 3 anos, meu pai deixou embarazada a miña nai de min, e cando ven a visitarme, fui buscar a maleta á porta. E dixe, mamá, hai un señor de barba aquí, é teu pai, meu fillo, vale? Dixe a meu pai, que foi o día dos pais, dixe meu pai, papá, que mira que vou facer o camiño e tal para un programa de televisión en directo. Moi ben, meu fillo, ti ten traballo, ten traballo a salud, ben. Moi ben, e iso, bueno, pois xa nos vemos. Aló, para canto vas? Para 40 días. Pois non pasa nada, home, en 40 días nos vemos, vale. E iso, onde vai o rapaz? Nada, que vai para 40 días. Moi fillo, pero Ana, delle que 40... Eso é un fillo de mariñeiro, eso, para esta sopa de sobre, non añoramos nada.
o camiño son moitas cousas eu creo que en realidad son moitas emocións e moitos sentimentos pola experiencia que moita xente me transmitiu nalgún momento e bueno, eu espero que as poida vivir ben fortes e que me fagan dura este camiño que vou a empezar. Falando e falando xa sabes de min, que veño de lonxe o mesmo que ti, que cando o meu cuarto xa queda pequeno, pechando os meus ollos nos soños esperto por verdes paisaxes. Espinal serán dúas típicas vilas que se vertebran ao redor dunha rúa rodeados pola paisaxe máis benditamente salvaxe dos Pirineos. A verdade que queda ben máis poético. Ahora sí, ahora non me dejarás descalzarme, vou a descalzarme para andar este tramo. No, pero estou pensando que conste que isto hai que podía andar descalzo, xa, Bueno, aquí hai unha... Oye, non me... Bueno, vamos, non vou a tolear que acabamos de empezar. Que non vamos nada. Que sí, que tampouco se vou poner nerviosa, tranquilo. Bueno, eu fai o que queira, se non me vou descalzar. Pero o camiño é sagrado, había que andarlo descalzo. Os meus pés son... espero que... Non todo o mundo, non. Claro. Toñito lo grande, aquí. E si, non quero callados, eu o catope polo camiño, eu non quero... Porque había callados, salía 10 euros, tío. Pero que somos... Dale, pasa, ¡hala! Un pirata feliz, dormía de día, de noite era fixe. Pois, oye, eu de levar o callado sí que me facilita a mí. Que sí facilita moitísimo. Pero, bueno, o teu non, para mí o teu, bueno, sin comentarios. Pero por... Que pasa, muller? É un Canto callado, pesará iso? Pesará... No. Eu creo que igual 4 kilos. Sí, 4 5 kilos. Calculo eu, Home, eu creo que pode estar interesante, a imaxe que poda verse do ordenador. Se non tens que facer. Bueno, pero a mellor ou estás... convaleciente, tío, ou que estás no sofá convaleciente, pos eso, pos a pantalla do ordenador ou enchufeo por a tele e ves o camiño así. E faz o camiño, disfrutas tamén e está ben, oye, pois mira. Nos acompañamos mutuamente en espíritu, en alma, en corpo, en esfuerzo. Le conocí en un banco de estación 2 horas antes de amanecer. Mira, sabes que vou facer? Mira, vou facer unha cousa, mira. No, a xente somos moi responsables. Vou na recoller eu, en serio, porque este sí que non, De paso vou a rajar unha planta, mira. Este digo así. Pero este non, Pois non. Que a xente somos moi irresponsables, Bueno, levamos... Mira, vou a levar eu e a ver, que non teña que coller oito no camiño, porque vou a tirar, pero que non, si non, Parece que estaba aí... Aparte un camiño sagrado, que... A xente, a ver, para min todo é sagrado, Para min todo é sagrado, todo. Pero claro, a xente ten que ter cousas máis sagradas que outras, e nin esa respeta. Lourdes aguas de onde ves para onde vas, vou facer a miña limpeza no corazón que está o meu pai. Así que aquí vamos a facer unha paradilla. Sí. E tamén encantan esas casillas así, as ventanas pequenas de colores e tal. Facer a miña limpeza no corazón está o meu pai.
a morada do meu pai, é no coração do mundo, onde só existe amor. Oye, ao final está lo talando super... Sí, para facer a asa. Cuidado co dedo. Sí, sí. Sí, que está fininho. Sí, sí, sí. Eso que estoy buscando nadie lo vende. No lo encuentras en el mercado ni en un bazar. ¡Qué sorpresa! Qué placer, de verdad que da gusto. No, es que yo estoy... Este es un regalo, este es el premio de fin de día. Como decimos en Galicia, embelesada. Estoy ahí... Bueno, pero esto es lo bueno que tiene el camino, que hoy estáis conmigo, mañana estaréis con otra persona, pasado con otra, vais conociendo gente, vas compartiendo experiencias, vas compartiendo... Es muy bonito, esa parte de no saber qué te va a pasar mañana, de esa incertidumbre, de aventura, joder, que igual te cruzas, yo qué sé, ¿sabes? Con alguien súper interesante en un momento dado y que todos nos podemos aportar cosas muy interesantes en un momento dado, ¿no? A mí me gusta mucho la etapa de Sarria a Puerto Marín, es bonita esa etapa. Sí, es bonita, sí, es bonita. Me llama la atención, bonita, o sea, tú eres capaz de ver más o Sí, menos de la morfología del paisaje. sí. Y luego como preguntas y te cuentan y tal. Sí, yo me lo veo todo. Yo lo veo. Yo lo veo, me encanta, es que de verdad es una frase. Lo veo. A mí esa etapa me gustó mucho. Y también la de Puerto Marina Palas también, me gustó. O sea, sí. Tengo como flashes, momentos, ¿sabes? De recuerdo que dices, ostras, de sensación de plenitud, de placer. A mí o que sí que me deu... Eu se houbera o do río, cando xa acaba esa etapa de meter os pés nesa agua... Ah, que fresquiño! Eso sí que me deches envidia, Hai que ser o mellor de aquí. Sí. Moi ben. E agora sí, ahora se está moi ben. Ai, bien. Ten cuidado, porque son picudas as Escoita, e non te pedras. queixes moito da gravilla, que como te queixes moito da gravilla. Vas bailar aínda, non sei que será... A ver, non hai que queixarse nunca na vida de nada. Digo, como se xa está Pamplona así, ten... O que non estás traballando no teu... Os camiños non se poden elegir. Podemos elegir a actitud a que nos aportamos os camiños. Entón hai que ir con alegría e punto. Eso sí. Pero parece que teño un corazón en cada planta do pé. Sabes, bum, latindo aí, bombeando fuertemente. La gravilla, gravilla. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Pedras. E amor, moito amor, oye, literal. Mira, acabo de chegar esta canción a alma, San Antón, camiño de pedras total e amor por todos os lados, o sea, lo veo correcto. Apóyate ben, agárrate o hombro, muller. Agora. Por aquí, por a puntilla? Sí, bueno, por outros dedos. Aí. Por entre os dedos? Sí, tamén. Que? Que pasa? Tolé. Ai, que gusto! Unha das cousas, bueno, ao principio dá un pouco de... Pero un masaje de pés que fantástico, E eh? algo que se máis por a punta, non? Bárbaro, así genial. Vale. E agora xa te hidratas Vas a tirar tú. as mans. A ver. É que era xusto ali. Ahora. E polos ao revés os calcetins. Pero de onde saleu eso? O sea, polos ao revés os calcetins... Onte funcionoume, así que vamos deixalo así. Bueno, Se vexo que tal, bueno, mañá si eso, poños normal. Pon ao revés os calcetins, de verdad, que invento, hai. A naturaleza che brinda unha alfombra tan, mira, con flores, con todo. O sea, dime ti, se non dá justo, se encanto deixes fluir un pouco a naturaleza, mira ti o que che brinda. Vale, xa está, non falo máis disto. Que te calles, vale. A ver, Le levo o teu un pouco e vas ti. a ver, deixeme probar.
Eu non me vou fastidiar, No, no daño non te fagas, Pero que é moitísimo, ti. É moito, pero que barbaridade. Bueno, vou a estos contenedores, Pero, non notas un relás, ti? Cuidado. Mira. E é teca, madeira de teca, Que? Hasta os contenedores. Déjalle ver, non? No. Ai. Un señor veunos ver a un concerto despois de estar en Viña del Mar e tal, no festival. Veume a min con un cuadro tallado en madeira e demais, con agradecemento porque se facían... Ai, Dios, xa me poño... É que se me poñen os pelos de punta. Se conectaba ca súa muller ou coa súa parexa que estaba na cárcel a través da miña música, que poñían na radio, que facían peticións, e que eran, para eles era a súa comunicación, é dicir, é algo moi forte, é dicir, que a música lévate a uns niveles, pode, que dices, e hasta onde pode chegar? Digo, eu estaba aí, ao mellor estaría nese momento na miña casa tan tranquila e digo, esa canción, fíxate. E que canción era? Chamamos unha canción que se chamaba Este amor es tuyo, que era a canción que además ali sonou moito despois do festival. Canta. No, ahora non canto que estou... Canta, muller, que xa estás estou radeando, xa estás radeando. A ver, pero menos de instalaré un pouco. Este amor es tuyo. A ver, como é? Joder, ahora non me vou acordar, a ver. Este amor es tuyo, di que lo esperabas. Este amor es tuyo, di que es el que siempre, siempre tú soñabas. Collendo unha bolsa para... aquí está, moi ben, xa teño, vale. Para a basura, é verdad que... Como enchamos a bolsa, malo, malo. No, pero é que isto... No, a verdad que é unha desgracia como moito calquera. Falta de consciencia, o sea, vas por un camiño tan maravilloso e vas e tiras os papeles do bocadillo e tiras todo, o sea, as colillas, mira, os aproveito para coller a colilla. Hombre, no, pero isto, no, pero isto xa... E isto, bueno, isto está a estrenar, cuidado, Recén tirado. Isto está a estrenar, Te así a bolsa, Xa, pero isto foi, a ver se foron os bueno, ahora de... vou tomar a correr, cuidado que mira o callao que levo, No, isto non pode ser. A este paso... O que chicío que enchíamos a... No, pero este é unha sinvergüenza. Mucho colgar aquí. Acabase de crear, acabase de crear un hashtag que se chama O Camiño Limpo, porque, bueno, visto que foi encontrando Toñito, que fomos encontrando de moitos porquerías, moita suciedade, pois que temos que coidalo, que ten que estar limpo. Así que podes interactuar aí polas redes sociales co hashtag O Camiño Limpo. Sabes o que é mellor para non limpar? Non manchar. Eso é verdad. Ti non tiras as cousas e non te complica. Ui, que che dei na cabeza. No, non tirar, é que Claro. senón non estamos entendendo nada. Bueno, é igual. Non estamos aquí para educar a nadie porque a primeira educación fai falta para nós. Espera que vou botar aquí a basura. Pero non tires a bolsa. Que no, a bolsa no, a bolsa vamos... Dicen vaciala. Ahí está. Na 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 na. Si encuentres algo extraño, por eso aún estoy en el lugar de siempre. Faena, pescadores
pescadores, pescadores a la mar. ¿Qué te parece? Esa canción... Eu cando andaba ao mar non me gustaba nada. Eu pensaba, sempre pensei, ese tipo de cancións fixo a xente que en su vida pisou o mar, pero bueno. Seguro. Porque eso é romántico, pero bueno, dime. Sí, pero está ben. Sí. No, o mar amase con forza, esa é a verdade, Ahora entrame calor, Oh, amiga. Sí. Ai, aquí ninguén lle pon unha pedra a este, Pobriño, vamos a poñer. Nos vamos a inaugurar este, Venga. Vamos a inauguralo. Aquí, Inauguramos. Ai. Y ahora que me quiten lo bailado. Me pellizco cada día, pienso que suerte la mía. Acabamos de decir que chegamos aos 1000 seguidores en Facebook en Destino Santiago. Así que moitas gracias, é verdad. Que a xente que ben. Sí. Pues é verdad. Sí. Para nos é importante. Así non estamos... Non estamos solos. Cuentas he disfrutado de todo lo bailado. Y ahora que me quiten lo... Desde aquí, o desde Roncesvalles? De Roncesvalles. Ahí, ¿qué tal? Muy bien. Seguidito lo hiciste. Los pies es mucho, pero la cabeza es más. Hombre. Pero yo llego al gozo y allá a gozar. Y a gozar. Y a gozar, nunca Muy me... bien. Pensando en el rancho que me iba a pegar en Galicia. Claro. Y me metí en una marisquería. Sí, Como señor. es el Hombre. premio del viaje, claro. Y una cosa te voy a decir. Te tropiezas y antes de llegar al suelo, alguno te recoge. ¿Verdad? Que Sí. hay mucho Eso es compañerismo, una muchísimo. Sí, es cierto, es cierto. A Santiago vou lixeriño suspirando E coa miña Carmela que en Compostela me está esperando Vou subindo montañas, cruzando valles, sempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia xa estou chegando A Santiago vou ligerito, a Santiago vou caminando, como un peregrino por el camino. Con ilusión A Santiago voy, Ligerito a Santiago voy, Caminando como un peregrino por el camino con ilusión Oye, pensé que nunca cantaría este tema en mi vida.